Sobre todo agradecerlle á Directora Xeral de Patrimonio Natural e á xente da Consellería que nos acompañe para ver este enclave paradisíaco e que se fagan unha idea non só no despacho, senón pisando terreo, que é como se ven estas cousas, e eu estou orgulloso e seguro que saldrán encantados, porque isto, eu creo que hai moi poucos sitios que teñan esta calidad de paisaje, de naturaleza, e por algo é nombrado precisamente por a Consellería Monumento Natural. Bueno, pois hoxe, estando con Paco, alcalde de Leiro, o seu equipo, tamén con Tomás, o director, María José, a directora territorial aquí en Ourense, e demais personal da Consellería, pois visitando un dos monumentos naturais que temos a sorte de gozar en Galicia. Hoxe tócame estar, estou especialmente contenta, na miña provincia, e nun concello pois como é o de Leiro, visitando o Monumento Natural de Penacorneira, monumento declarado no ano 2007 e que desgraciadamente padeceu ou sufriu a vaga de lumes do 2017. Un dos motivos que nos trae hoxe aquí é precisamente ese, que a recuperación pois, da natureza pois, é sabia, pero é lenta. Bueno, pois, cunha intervención que se vai a facer dende a Dirección Xeral, con cargo ás obras do PEPAC, pois pretendemos facer unha recuperación de masas frondosas autóctonas pois, que axuden e que veñan a favorecer pois, ese crecemento. Faránse clareos, tamén de especies invasoras, como eucalipto e acacias, limparase o sendeiro que dá acceso ao monumento e mellorarase tamén pois, na medida do posible a sinalización. En definitiva, o traballo da Dirección Xeral de Patrimonio Natural pois, ten que volcarse nestes espacios naturais tan bellos como este no que estamos hoxe e creemos, sobre todo, para disfrute primeiro dos veciños e, sobre todo, tamén pois, para a afluencia deses visitantes que seguro que o Concello pois, agradecerá e que veñan a disfrutar desta beleza natural.